E hoxe, luns, comezou a campaña de vacinación infantil contra a gripe en todos os centros de saúde de Galicia. Canda ela, tamén está en marcha o proxecto piloto da vacinación intranasal pros cativos. 19.000 nenos recibirán o soro con este método innovador que reciben encantados, porque se esquecen do medo de teren que recibir unha picada. Estes son algúns dos 19.000 pequenos que participan no proxecto piloto. Son do Colexio de Sigüeiro. Que non pasa nada e que estean tranquilas, dixeron os meus pais. Chegan informados da casa e co protocolo aprendido. Cada un trae a súa ficha médica, primeiro un lado, despois a outra venta. Foi a nariz. Sabía algodón de azúcar. Un pano para limpárense e, por último, un adhesivo, porque son uns valentes e ben o merecen. Un pouco asustada, pero cando mo fixeron non me doeu. Que non doi, que só é como se che meteran unha agua pola nariz. Pois eso, gripes ou cualquier outro virus poden producir infeccións respiratorias que eso conleva que teñan que tomar antibiótico. Isto diminúe o número de antibióticos que se podían dar. O outro beneficio pasa por cortar a cadea de contagio, sobre todo se teñen a vós na casa, así quedan inmunizados, esquécense do estrés de picarse. Non teñen repercusión de molestias, dolores e demais, que o principal para eles as agullas, dalles un poquinho de medo. As outras vacunas pinchan. Pinchan, te quitan sangre. Con agulla pinchan, te doi máis. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, acudiu a este colexio do Camiño Inglés para acompañar os primeiros nenos en vacinarse con este método. O resto de cativos van ser convocados a través de mensaxe no móvil dos pais para vacinarse nos centros de saúde.